Sí, vamos. Bueno, pois moi bo día de novo a todos e a todas. Un máis outra vez estamos aquí logo de celebrarse a Xunta de Goberno, unha Xunta de Goberno pois hoxe tamén das importantes en cuanto a cuantía dos acordos adoptados e tamén o número dos mismos. Son 29 asuntos que mobilizan un total de 1.204.000 euros por lo tanto unha cuantía moi importante que acredita ese funcionamento diario que ten esta institución para seguir levando a cabo o obxectivo que ten marcado, que non é outro que a cooperación cos concellos, como veremos, neste caso además do xito moi claro o apoio ao tecido social e tamén cultural e deportivo e económico da nosa provincia. En definitiva, tratamos de chegar a todos os puntos da mesma e tamén a todas as áreas desta provincia. A principal decisión, sin dúbida ninguna, é a resolución da convocatoria pública de subvencións para entidades sociais sin ánimo de lucro. Isto trátase dunha aposta sen precedentes desta Diputación polo terceiro sector, que este ano veu incrementado o seu orzamento en máis do 70% con respecto a anteriores convocatorias. Trátase de un total de 58 entidades sociais, insisto, sin ánimo de lucro, que van a poder desenvolver os proxectos gracias a este maior esforzo económico realizado a toda hora por a Diputación nunha convocatoria que supera os 460.000 euros, 461.558 exactamente. Efectivamente, os acordos, isto é o principal acordo, pero como sempre, xa digo, nesta Xunta de Goberno houve estes acordos de colaboración con entidades, pero tamén, obviamente, cos concellos, que, como saben, é o obxecto principal da nosa actuación, o bloque fundamental das nosas competencias. Como decíamos, por onde importancia, falamos da colaboración con entidades e volvemos outra vez sobre este acordo que, insisto, resolve esta convocatoria e adxudica máis de 460.000 euros a 58 entidades e, como decíamos, supón un incremento de máis do 75% da partida destinada a estas entidades. Estamos a falar dunha convocatoria importante, moi importante. Desde o punto de vista social, efectivamente, vai nos permitir desenvolver proxectos dirixidos á atención das persoas maiores, das persoas con discapacidade, da infancia, das persoas con enfermidades crónicas e raras, da saúde mental, da inserción laboral, da igualdade, da inclusión social e do acompañamento a colectivos especialmente vulnerables. Creo que con isto esta institución provincial demostra a sensibilidade que temos con quen máis o precisa e do compromiso que desta propia Diputación coas entidades que cada día realizan un traballo esencial de proximidade chegando a colectivos que decíamos son os máis vulnerables, os máis desfavorecidos e que necesitan desa atención próxima e especializada. A filosofía desta convocatoria é apoiar a estas entidades que están a pé de rúa, mellorando a vida de milleiros de ourensans. Pero tamén hai outras axudas, o pormenor de todas as 58 entidades que resultaron beneficiadas, prácticamente todas, as que solicitaron, salvo algunha que tiña ou non se adaptaba o proxecto, non cumpliu os requisitos mínimos, creo que foron 3 as que se viron excluídas, os demais todas recibiron axudas, en moitísimos casos, máis do 50% recibiron a totalidade do que pedían, co cual creo que son unha boa mostra da importancia deste acordo. Pero, como decíamos, non solamente se atende a este tipo de entidades, senón tamén no ámbito social concedemos tamén nesta Xunta de Goberno subvencións a Cogami, a Cruz Vermella, a Cáritas de Ourense, aprobando programas de inserción social, atención á infancia e funcionamento das entidades de programa das entidades e programas de axuda alimentaria.
Como sempre, tamén a cultura recibe a nosa atención e, por lo tanto, tamén se adoptaron acordos que benefician a diversos colectivos ou entidades do ámbito cultural. Así colaboramos coa Agrupación de Libreiros de Ourense, coa Comisión da Festa do Chuletón de Garabás, en Maside, coa Unión Musical de Allariz, coa Asociación Cultural Xan de Arzúa ou co Conservatorio Profesional de Música de Ourense, contribuindo deste xeito á denominación cultural da provincia. No ámbito deportivo, outro dos clásicos de calquera xunta de goberno, neste caso apoiamos tamén o Club Ourense Barrocás, o Club Deportivo Arnoia e a Escola de Balonmán Ribeiro, reforzando con estes apoios o que é a práctica deportiva e, sobre todo, o deporte de base. E tamén, obviamente, no ámbito económico e agroalimentario, neste caso, aprobamos tamén colaboracións con a SAJA, Asociación de Agraria de Galicia, co Consello Regulador da Denominación de Orixe de Valdeorras e coa Confederación Empresarial de Ourense, unha vez máis, impulsando así a transformación digital do sector agrario, o apoio ao sector vitivinícola e programas de inserción laboral para mulleres maiores de 45 anos. En definitiva, fortalecemos a colaboración da Deputación co tecido asociativo da provincia, porque detrás de cada unha destas entidades, como vostedes ben saben, hai persoas comprometidas que traballan cada día por facer de Ourense unha provincia máis cohesionada, máis inclusiva e con máis oportunidades. O segundo ámbito, un clásico, aos habituales, evidentemente, é a colaboración municipal. A cooperación municipal, como non pode ser de outro xeito, tamén nesta xunta de gobernos adoptaron acordos que benefician directamente aos concellos ou aos servicios que os mesmos prestan para lograr eses mellores servicios para a veciñanza. Así aprobamos dúas modificacións do plan provincial para adaptar as peticións dos concellos, neste caso de Parada dos Siles e de Sandiás, reformulando as súas peticións e adaptándoos ao que eles necesiten, pero neste caso tamén quero facer un especial referencia ao apoio que experimentaron ou que hoxe tivemos especialmente con mancomunidades. Tres delas reciben 150.000 euros entre todas, destinando, son as de Conso, a de Conso Frieiras, a da comarca de Ourense e a dos concellos de Carballiño, reforzando, por lo tanto, esa capacidade para desenvolver proxectos e prestar servicios compartidos. En definitiva, estas actuacións sumas a distintas colaboracións directas con concellos da provincia para reforzar servicios públicos, infraestructuras e equipamentos municipales. Así, en concreto, aprobamos outra das que é unha novidade deste mandato, que son as axudas aos concellos que teñen conservatorios de música. Así aprobamos a axuda para o de Valdeorras, de Carballiño e de Xinzo de Limia por importe de 50.000 euros cada un deles. Tamén apoiamos en Cultura ao Concello de Tabodela para a organización da súa Semana Cultural do 2026, ao Concello de Vilamarín para o mantemento do campo de fútbol municipal, para Xunqueira de Espadañedo para o funcionamento do Museo de Alfarería, para Bande para a recuperación de elementos etnográficos tradicionais na parroquia de Calvos e para o Irixo, destinado a unha construción dunha nave para o almacén municipal que nos solicitaron. Remato xa. Esta xunta de goberno mobilizou, como acabo de indicar, máis de 1,2 millóns de euros que volven a demostrar cal é a prioridade da Diputación de Ourense. Eu creo que a Diputación de Ourense, a prioridade son os veciños, a provincia, a xestión, estar ao lado das persoas e chegar a todo o territorio. Facemos unha aposta histórica no día de hoxe por ese terceiro sector, reforzando como nunca o apoio ás entidades sociais, colaborando cos concellos, colaborando coas mancomunidades para mellorar servicios públicos e apoiando, como sempre, a cultura, o deporte, a economía e o tecido asociativo da provincia. Isto é o modelo de diputación que nós queremos seguir impulsando. Unha institución que pretendemos sexa útil, próxima e comprometida co benestar dos ourensáns e co desenvolvemento equilibrado de toda a provincia, porque unha diputación útil é aquela que está ao lado dos concellos, das entidades, pero, sobre todo, das persoas. Ese é e seguirá sendo o noso compromiso e así tratamos de acreditalo en cada un dos acordos que adoptamos e cada unha das accións que levamos a cabo. E isto é o que tiña que dicirles
referente ao que foi a Xunta de Goberno de hoxe. Xa digo, máis pormenorizados teñen os acordos, cas cuantías, bueno, todo detallados na nota de prensa que teñen vostedes a súa disposición. E nada, e agora pois estou aquí a disposición como sempre para calquera cousa que precisen, xa digo, sexa a aclaración sexa da propia Xunta de Goberno ou sexa de calquera outra pregunta. Eu queria preguntar no outro asunto. Sí. Que precisamente, bueno, creo que podemos ver en toda a prensa contou unha protesta, non, de veciños, un acto reivindicativo de veciños das aldeas afectadas polas riadas, que din que de días despois, pois, por problemas burocráticos, que non se está actuando, e máis din que a Deputación actuaría, pero que hai problemas burocráticos coa Xunta por os permisos. Entón, bueno, quería saber un pouco en que situación está eso. Creo que se teñen unha reunión sobre o asunto e se vai tratar ese tema e cal pode ser a solución. Efectivamente, bueno, onte tivemos conhecimento dunha protesta, pero, bueno, nós estamos desde o primeiro momento, desde o primeiro momento, e as outras administracións, pero eu falo do que me corresponde, que de mí mismo, da institución que represento, estuvemos sobre o terreno, actuamos con carácter urxente, en primeiro lugar, para actuar sobre aquilo que era a nosa competencia, que eran as vías provinciais, e preparar os accesos aos povos, deixalas nas mellores condicións. Unha reabrímola, outra temola parcialmente pechada, porque os danos foron de gran magnitude, non se podían resolver, pero sí a temos aberta para o tráfico local, co cual creo que esa parte competencial está razonablemente atendida. É certo que logo hai un problema fundamentalmente, o problema que queda é no pobo da Bouza, o fundamental. Logo hai algúns outros problemas moitos máis puntuales, moitos máis pequenos e máis puntuales noutros povos, pero no pobo da Bouza sí que efectivamente hai un problema de retirada de escombros, pois moi importante. Efectivamente, aí non é suficiente que actúe unha administración, nós non temos capacidade por nós mesmos de acometer aquilo, e por outra parte tamén temos limitación. Nós necesitamos evidentemente que non é solamente retirar e botalos en calquera lugar, senón necesitamos que se nos indica onde e como, e necesitamos tamén que se nos indique, no seu caso, efectivamente, un pouco a xestión destes residuos, sobre todo porque aí hai algúns que teñen que ir a centro especializado, hai uralitas, hai amianto, hai algunhas, non en grandes proporcións, que o pobo é pequeno, pero sí que o hai, e isto conleva evidentemente un tratamento específico por parte do xestor autorizado. E o resto, pois tamén, obviamente, hai no que adoptar conforme establecemos os reglamentos. Nós, hoxe, efectivamente, temos unha reunión que esperemos que sexa definitiva, en donde se nos convoca por a Xunta, tanto os concellos como a propia as diputacións, porque tamén resulta algún afectado algún pobo de Lugo, e tamén está convocada a Diputación de Lugo, e nos vamos a reiterar aí o que xa dixemos do primeiro momento. Queremos dar unha solución a medida das nosas posibilidades, unha solución que pode ser a través de medios propios ou pode ser unha aportación económica, evidentemente, para que isto se saque canto antes, evidentemente. Esperemos que hoxe demos un paso definitivo, porque a nosa idea é facelo dun xeito claro e coordinado, porque, insisto, nós non temos, vamos a ver, para empezar aí, o que estamos falando é dunha zona que aquí estamos como sempre, hai administracións as que parece que non se espera, aí había un regato entubado que foi que reventou e que foi, lógicamente, o que provocou esa avenida, pero eso provocase porque había un regato, un cauce que estaba entubado, obviamente que non chegou para nada a súa sección e reventou nestas situacións extraordinarias. Eu creo que tamén aí hai moito que decir tamén por parte da Confederación e aparte, por evidentemente, tratarse dun tema de emerxencias por parte da Xunta, non? Lógicamente, nós estamos aí, esperemos que hoxe, por menos por nosa parte, quede solucionado e canto antes terminemos con este problema, obviamente que entorpece a vida diaria das persoas, que a dificulta e que desde logo nós temos a mellor intención de facelo, pero temos que facelo dentro das nosas posibilidades e de acordo tamén ca normativa vixente. Eu quería preguntar por unha noticia da que se tivo coñecemento recentemente, en concreto no pasado pleno do venres, do recente arquivo da causa por prevaricación contra Jácome. Preguntar un pouco como se percibe dende o partido, sí, e a que agora tamén, quedarán aprobados novamente os presupostos. Outra pregunta, ademais. Vale.
Gracias. Nada, vamos a ver. Primeira cuestión, o arquivo. Bueno, evidentemente estamos ante unha resolución judicial que cambia, pois cambia o escenario no que nos movíamos, non? Temos un escenario en donde un xuiz, un fiscal e unha acusación entendían que había motivos de delito e incluso se había formulado escritos de acusación, no caso da acusación particular, incluso por máis delitos coa de prevaricación, que todavía nesa parte do recurso non está resolto, non? E por outro lado, pois a defensa obviamente solicitou o arquivo e a audiencia provincial estimou o arquivo por lo menos respecto dese delito de prevaricación. Estamos cando menos ante unha controversia xurídica, porque é certo que está claro que hai un xuiz, hai un fiscal, hai unha acusación que entenden que hai indicios de delito e hai unha audiencia que resolve que non hai indicio de delito. Cando menos é unha controversia xurídica, pero o que dende logo entendemos que, e esa controversia xurídica se debe resolver evidentemente no ámbito xurídico, é por suposto dende o partido con absoluto respeto a independencia xudicial e acatamento das resolucións xudiciais. E obviamente sempre apelo a miña condición de letrado da Administración de Xusticia para, se cabe, ter ese respeto maior non solamente político, senón profesional e personal, non? Aí nada que decir, o que resolva a xusticia nos estaremos o que sexa, como non pode ser outro xeito. Pero o que sí é certo é que sempre estamos, aparte dunha controversia xurídica, sempre estamos nunha controversia política. E o que está claro é que xurídicamente, penalmente, pode ou non pode ser, se resolverá, pero o que está claro é que xurídica e políticamente hai outra controversia, noutro ámbito. Eu sempre entendo, e creo que calquera pode entender, que cando a norma establece as incompatibilidades, ou cando se establece, en mellor dito, tamén as dedicacións exclusivas, hombre, a palabra o di. Se un ten unha dedicación exclusiva, dedícase exclusivamente a eso. E calquera outra actividade que se podía levar a cabo ten que ter un carácter, pois como di a propia norma, residual ou moi secundario. Hombre, non parece que sea o caso. Non parece que mientras se percibe unhos salarios, según os datos que constan na prensa, porque ustedes dan, pois alrededor dos 70.000 euros no ámbito público, ese mesmo ano se facturen cantidades 3 veces máis grandes no ámbito privado, 211.000 euros, se non recordo mal. Algún ano é 100 e pico mil, moitos anos. Entonces, obviamente, eu creo que ten pouco de residual ou de secundario, non? O que é a norma, o espírito da norma é moi claro, é dicir, se te dedica exclusivamente a algo, o outro ten que ser, pois eso, meramente secundario, non? Moi residual. Eu creo que eso merece unha explicación, desde logo. Eu creo que todo servidor público, creo que non hai nadie que obviamente teña unha situación como esa, e cando facemos a declaración da renta, nadie ten unha situación desa onde siga administrando patrimonio privado ou tendo unha actividade privada que encima lle reporta moitos máis euros, máis diñeiro que a actividade pública. Por lo tanto, eu creo que explicacións si se deben dar, eu creo que hai transparencia, e eu creo que, obviamente, non sei se penalmente, que non vou entrar, insisto, se dilucidirá por quen teña que facelo, pero que, desde logo, xurídica e políticamente, eu creo que estamos ante un claro caso de incompatibilidades. Eso é así, e creo que tampouco fai falta ser un experto xurista para determinar, para entender que o espírito da norma é incompatible que a dedicación exclusiva conleve unhas percepcións en algún ano ou uns ingresos inferiores en 3 veces ao que se percibe na actividade privada. Eso parece claro. A partir de aí, que se ventile onde se ten que ventilar. Dende logo, no ámbito político, creo que non é unha controversia que beneficie a cidade unha vez máis. Estamos discutindo sobre isto, estamos atacando a periodistas, cos cuales eu me solidarizo, evidentemente, aquí, porque non ustedes o que fixeron é describir o que dixo un xuiz, o que dixo un fiscal, o que dixo unha acusación, e iso é o que se limitaron a describir.
se hai unha entidade que di outra cousa, neste caso unha institución judicial ou neste caso a audiencia provincial que di outra cousa, pois absolutamente respetable, se limitaron a decir tamén ese arquivo e desde logo que o que non se pode decir é que prácticamente isto foi unha construcción da prensa, non foi unha construcción, non, houve unhas resolucións judiciais e unhas acusacións das que a prensa se fixo eco, e non vou a entrar xa en ataques persoais nas redes a algúns periodistas, evidentemente que hai por parte, bueno, de xente que defende a tesis da persoa que, neste caso, do alcalde. Eu lamento moitísimo que o debate chegue a esos niveles. Dende logo, non é nunca o que eu faría. Sobre el tema de los presupuestos, el BNG ha presentado un escrito esta mañana donde pretende, pues dice que hay una oportunidad para que esos presupuestos caigan, ¿no? Porque dice que no hay informe del interventor y tal. No sé cuál es la posición o cuál va a ser la posición del Partido Popular. Vamos a ver, a nosa posición, a mí me sorprende un pouco que parece que o BNG acaba de encontrar un filón aquí xurídico, cando isto foi a razón precisamente que nos esgrimimos, e eles tamén, creo, pero desde logo non sí, nas alegacións, o Partido Popular esgrimiu para opoñerse á tramitación dos presupostos e non tramitar, e non recoller a urxencia dos mesmos e, por tanto, non levarnos, como nos levou o PSOE, a aprobación ao debate dos mesmos, ou sea, a aceptar a urxencia e propiciar a cuestión de confianza. Eso é o que... O primeiro alegación que nos fixemos dos bloques. O primeiro era xustamente esta, a falta de informe preceptivo da intervención xeral, do interventor xeral. Esa é a primeira que lle fixemos. E, ademais de, por si non se estimara, evidentemente se fixaron hasta, creo que recordar, 13 enmendas, non? Que foron desestimadas totalmente. Como se desestimara, nós insistimos nesta cuestión primeira precisamente para non admitir a urxencia e para non debatir eses orzamentos e, por tanto, propiciar o planteamento da cuestión de confianza. Eso foi o que o PSOE admitiu, ou sea, desestimou, permitiu que, obviando ese informe, se fora o debate e, por lo tanto, se pudera plantear a cuestión de confianza. Por lo tanto, non entendo que parece que agora acaban de descubrir unha cousa que xa se dixo no momento original. Nos, claro que seguiremos insistindo nesto, pero xa o fixemos no primeiro momento. Dixemos que, efectivamente, falta un informe preceptivo, que é da intervención e que non se podía debatir un proxecto de orzamentos sin ese informe preceptivo. E iso foi a nosa primeira alegación. Por lo tanto, nós, por suposto, que vamos a seguir insistindo neso, por suposto que vamos a seguir insistindo no tema das outras emendas. Ahora ben, eu creo que o bloque lleva moi ben, está nun tacticismo moi calculado, evidentemente, en estes momentos as enquisas lle dan favorable, parece, e entonces está vendo de onde prácticamente pode arañar ou coller un maior rédito electoral. Eu creo que ese é un tacticismo que é contrario precisamente ao interés xeral da cidade, porque a segunda parte era que cando se planteou a cuestión de confianza nos fomos claros, que se queren sentar con nós e queren gobernar en torno a nós, e dixo que non tocaba, que iso xa pasara. Por lo tanto, eu creo que interesa máis, insisto, esa táctica partidista que realmente o defensa do interés da cidade. E afirmacións como esta a poñen de manifesto. Estamos poñendo agora de manifesto unha cuestión como é a falta dunha intervención, que foi a que xa fixemos nós hai un mes. E eles tamén, por certo, tamén o fixeron, eles tamén alegaron precisamente porque era a razón para non entrar na urxencia e non debatir. A razón era que faltaba fundamentalmente este informe, que por tanto non debíamos haber entrado nese debate. O PSOE, non sabemos por qué, dixo que sí, que era urxente, que había que debatirlo, e agora nos encontramos onde nos encontramos, na situación provocada exclusivamente, neste caso, por o PSOE. Agora, eu insisto, creo que o bloque está moi cómodo nesta situación actual e lóxicamente, nós tamén sabemos onde estamos. Que máis? Eu preguntaba, sí. Se me extraña, me Vidal, que tú me preguntas algo. No, teño dúas preguntas. Unha delas porque acabo de comentar as enquisas que lle dan ben ao bloque. Que enquisas manexan vostedes para que eles lle dé tan... Non, son todas as enquisas que se están facendo públicas,
Todas as enquisas lle dan unha subida ao Bloque e unha baixada ao PSOE. Calquera enquisa que este colla de calquera periódico. Non estamos agora facendo enquisas particulares. Estamos falando que dentro da esquerda se lle dá unha baixada ao PSOE e unha subida ao Bloque. Entonces eu creo que obviamente eso é o que se está manexando dentro do Bloque. Vale, e o PP? O PP dalle unha moderada subida que espero que se convirta nunha subida máis importante. Mire, outra cousa, a vaga de calor que ven de cara este fin de semana, estuve mirando os datos, bueno, dan unhas temperaturas pois bastante altas de cara a fin de semana. Bueno, teñen previsto, que sei, darlle un pouco máis de vida ás piscinas, para que a xente poda acudir. Sí, hombre, obviamente, bueno, creo que está vostede falando, non me gustei, provócame, está falando, eu no meu concello non lle pode dar máis, son un concello que teño máis piscinas por habitante de Galicia, 703 piscinas para menos de 7.000 habitantes. No, 700. Os datos non lle vou a contestar. Os datos do catastro son ises. Somos o concello de Galicia que máis piscinas temos por habitantes. Bueno, non sei exactamente. Entonces, nada, en todo caso, nada máis temos un parque acuático para rematarlo. Entonces aí con eso matamos todo. Nada, evidentemente o que creo que é obvio e agora xa máis en serio que isto tamén é un dato, non? Que tamén nos chamaban outro día e a verdade sorprende, non? Pero sorprende non, é a realidade, é un pouco a reacción que temos a xente, pois intentar buscar fresco ou aliviar o calor. Obviamente está claro que o cambio climático está aquí, evidentemente que cada vez as vacas de calor son máis elevadas e evidentemente que cada día temos que adaptar máis todo a esta realidade. Por eso o promover refugios climáticos, por eso o promover todas estas medidas, evidentemente, que vayan contra a vaca de calor, son moi importantes. Bueno, non sei, a Xunta ten unha aposta, un proxecto piloto aí que lle deu ao Concello de Ourense. Eu creo que nesa liña se debía seguir actuando tamén por parte do Concello, que ten recursos para poder facelo, ademais da colaboración que lle di neste caso a Xunta. Eu creo que obviamente sí, debería ser un obxecto de actuación por parte de un concello que lóxicamente debe ter o benestar dos seus veciños, en este caso nunha situación de tanto calor, obviamente debería ter xa como un obxectivo. Evidentemente, igual que a mobilidade, igual que outras moitas, hombre, son cousas que nestes momentos teñen que terse claramente con un obxectivo estratégico. E eu creo que ir por a vía dos refugios climáticos e moderar e intentar establecer zonas de alivio para as temperaturas é algo que debería o Concello marcarse en liñas roxas ou como obxectivo fundamental.